Que tal saúdos? Un detido e 41 kilos de droga intervidos nun punto de distribución a media escala en Cambados. O balance que deixa a Operación Logan da que falamos de contado, xusto despois dos titulares. O Executivo de Noia leva o exalcalde Santiago Freire e o seu equipo á Fiscalía polos gastos facturados con cargo á asignación anual que o Concello destina ao funcionamento do Grupo Municipal. Trátase na súa maioría de gastos presentados como xuntanzas de traballo ou comidas con simpatizantes do PP por un importe de preto de 30.000 euros. Comisións Obreiras acusa a dirección de ENCE de romper os compromisos adquiridos e de enganar ao persoal, a comarca e mesmo a Xunta. Coa intención da compañía de prescindir de 39 postos de traballo, no sindicato aseguran que non serán cómplices deste recorte e manteñen o calendario de folga. O Goberno Central ordena en toda España o confinamento en todas as explotacións de aves de curral que se crían ao aire libre para frear a gripe aviaria. Esta medida de prevención e control afecta non só ás grandes explotacións, senón tamén ás domésticas dedicadas ao autoconsumo. A Xunta investirá máis d'1 millón de euros na rehabilitación integral do CEI Praia Xardín en Boiro. Esta actuación enmárcase no paquete de melloras en centros educativos que acometerá a Administración galega nos primeiros meses de 2026, no que tamén figura un investimento para a reconstrución da pista deportiva do IES de Porto do Son. Borja Mina dos Mozos de Arousa vai dar un xiro á súa vida abrindo unha librería en Vilagarcía. O exconcursante vai empregar os cartos do premio da televisión para converter a desaparecida Follas Novas nun novo espazo dedicado aos libros e á cultura. Estes días traballa contra o reloxo para poder abrir a finais deste mes. Bueno, pois dentro dos minutiños escoitamos a Borja Mina, agora imos con todo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Un detido de 41 kilos de droga intervidos nun punto de distribución a media escala en Cambados. O balance que deixa a Operación Logan desenvolvida polo Grupo 2 da UDICO de Pontevedra o pasado 7 de novembro. A Policía Nacional localizou no rexistro dunha vivenda da vila 6 kilos de cocaína, 27 de haxix e 8 de marihuana. Tamén unha pistola con munición e lista para disparar, cartos e material para manipular a droga. Segundo as investigacións do grupo operativo, este veciño de Cambados dedicábase á distribución de estupefacientes a pequenos narcotraficantes que a súa vez revendían a consumidores e outros vendedores. Dende a Policía Nacional explican que este operativo contra o tráfico de drogas responde ás demandas dos veciños da zona. Os traballadores da fábrica da ENCE en Pontevedra non queren dar un paso atrás. Comisións Obreiras, que é o sindicato maioritario no comité de empresa, acusa a dirección de romper os compromisos adquiridos e de enganar o persoal, a comarca e mesmo a Xunta. Recordemos que a Pasteira puxo sobre a mesa a súa intención de prescindir de 39 postos de traballo. Dende Comisións Obreiras aseguran que non serán cómplices deste recorte e manteñen o calendario de folga. O sindicato Comisións Obreiras insiste en enganou os traballadores da fábrica de Lourizán ao comprometer investimentos se conseguía a permanencia na ría de Pontevedra para facerse co apoio do persoal no longo proceso xudicial. Polo que se comprometeron os traballadores e as traballadoras de Pontevedra cando viñan maldadas para a ENCE. Aquí hai unha ausencia de compromiso por parte de ENCE con esas inversións. Nos engañaron. E os traballadores e traballadoras da fábrica se sinten traizoados. Por iso a intención do sindicato maioritario no comité da factoría é non dar un paso atrás ante o anuncio de ENCE de realizar 39 despedimentos na fábrica. A eles hai que sumar, segundo Comisións Obreiras, de 6 a 8 en oficinas de Pontevedra e entre 3 e 5 en oficinas de Madrid e Navia. Preferimos elegir condenar a muerte a la empresa o que se condene ella misma antes de ser cómplices de ni un solo despido después de todo lo que se ha pasado esta plantilla por la permanencia de la fábrica. Va a ser una guerra sin cuartel hasta el último compañero y hasta las últimas consecuencias.
Y si hay despedidos, que sean los directores de la fábrica. Ence xustifica estes despedimentos nas perdas de 22 millóns de euros que asegura acumulou en 4 trimestres. Segundo Comisións Obreiras, a empresa declarou beneficios de 40 millóns o ano anterior e presume de ter aforros de ata 200 millóns de euros. E a postura non pode ser outra que opoñerse a estes despidos e a esta farsa de plan cando non hai ningún tipo de cumprimento dos compromisos que acabaron no seu día ca permanencia. É moi sinxelo. Se queren facer un despido colectivo, que sigan un cauce legal, que o xustifiquen como deban, ca mediación que deba, ca vía judicial que deba, e peleaxaremos ata o último compañeiro. Nesta situación reclaman tamén a intervención da Xunta de Galicia e do Partido Popular. Ademais, acusan a empresa de intentar romper a unidade do persoal, pero os traballadores manterán o calendario de folgas con novas xornadas. A vindeira será o 21 de novembro. Que intentó declarar esta huelga como ilegal, amenazando a los trabajadores con denunciarlos en el juzgado, que cuando vio que era imposible decretó unos servicios mínimos del 100% de la plantilla para vulnerar el derecho de huelga, y que luego ejecutó, como estamos viendo, un paro patronal entre jornadas para ahorrar sus costes y también atacar la parte variable del salario de los trabajadores. Pola súa banda, dende Ence recordan que acumulan 4 trimestres de perdas e que toman a decisión de amortizar postos de traballo porque teñen previstos investimentos para automatizar tarefas. Ademais, cifran en 220 millóns de euros o investimento realizado na fábrica de Lourizán entre 2015 e 2025. A crise da gripe aviaria vai a máis. O Goberno Central ordenou o confinamento en todas as explotacións de aves de curral que se crían ao aire libre. A medida foi publicada no Boletín Oficial do Estado e entrou en vigor este xoves. Esta medida de prevención e control afecta non só as grandes explotacións, senón tamén as domésticas dedicadas ao autoconsumo. Deste xeito, o Ministerio da Agricultura amplía a todo o Estado o confinamento que xa se viña aplicando dende o luns en distintos puntos do territorio. Por exemplo, aquí nas Rías Baixas, onde ese confinamento xa estaba en vigor a comezos desta semana en Marín, Meis, Moaña, Poio, Pontevedra e Vilagarcía, no caso da provincia de Pontevedra, en Porto do Son, Rianxo e Ribeira, na da Coruña. Ademais, esta medida, lembramos, xa se aplicaba dende o pasado mes de xaneiro noutros concellos, é o caso da Illa de Arousa, Cambados, Ogrove, Meaño, Ribadumia, Sanxenxo e Vilanova. Polo de agora, segundo datos da Consellería do Medio Rural, non hai ningún caso en Galicia. E, entre tanto, o subdelegado do Goberno en Pontevedra cargaba contra o PP por poñer en dúbida o proceso de rexistro de galiñeiros que, explica Abel Losada, é unha boa medida de saúde pública, por exemplo, contra a gripe aviaria. Este confinamiento afecta, por tanto, a los 61 ayuntamientos de esta provincia y ya no solo a los declarados hasta ahora por la Xunta como zonas de especial riesgo o de especial vigilancia. Quiero recalcar que el confinamiento es obligatorio también para las explotaciones familiares destinadas al autoconsumo. Hoy es un buen día para recordar la frivolidad del Partido Popular, que hace escasamente un año puso en marcha una vergonzosa campaña contra la obligatoriedad del registro de los gallineros, incluyendo las explotaciones familiares para autoconsumo. Preocupación polo avance imparable da toxina en todas as Rías Baixas. Nestes momentos, as rías de Pontevedra e de Muros e Noia atópanse totalmente clausuradas, así como boa parte da ría de Arousa. En concreto, están pechados 41 dos 52 polígonos bateeiros. A presenza da toxina está a causar gran preocupación no sector ante o peche masivo de bateas en toda Galicia. Case o 80% dos polígonos bateiros de Mexillón se atopan pechados a extracción nestes momentos polo avance da toxina lipofílica, popularmente coñecida como diarreica. Logo dos últimos peches decretados polo Intecmar, 41 dos 52 polígonos da nosa costa se atopan pechados. En concreto, está totalmente clausurada a ría de Pontevedra e tamén a de Muros e Noia. Tamén boa parte da ría de Arousa, que se acaban de sumar novos peches na Pobra, e parte da de Vigo. A situación non só afecta as bateas, en canto ao marisqueo hai tamén media dúcia de zonas que foron pechadas a extracción entre as rías de Pontevedra e Vigo pola presenza de toxinas lipofílicas nos últimos días. O máis probable, debido ás condicións meteorolóxicas e oceanográficas actuais, é que continúen entrando toxinas nas rías, polo que os peches irán en aumento durante os vindeiros días. Malia esta situación, dende o sector insisten en que isto non debe preocupar ao consumidor sempre que adquira o produto polas canles regulamentarias.
O Executivo de Noia leva o exalcalde Santiago Freire e o seu equipo á Fiscalía polos gastos facturados con cargo á asignación anual que o Concello destina ao funcionamento do grupo municipal. Trátase na súa maioría de gastos presentados como xuntanzas de traballo ou comidas con simpatizantes e militantes do PP por un importe total de 30.000 euros, cuantificados dende o ano 2018. Despois de analizar toda a documentación e o informe elaborado por unha asesoría xurídica externa, o Concello ve indicios para poder abrir un proceso pola vía penal e levar tamén o asunto ao Tribunal de Contas. Segundo se recolle no documento, moitos dos gastos presentados polo PP non responderon á finalidade de sufragar gastos de funcionamento do grupo municipal producidos no exercicio da súa actuación corporativa. De aí que decidiran poñelo en coñecemento tanto do Ministerio Fiscal como do Tribunal de Contas para que actúen en consecuencia. Máis cousas, Portos de Galicia procederá ao repintado das prazas de estacionamento do recheo de Ribeira. Na actualidade, todas están pintadas de verde, o que levou a confusión aos usuarios, posto que tan só están reservadas para profesionais as máis próximas aos pantaláns. O malestar inicial ocasionado pola prohibición de estacionar no recheo portuario de Ribeira deu paso a certa confusión, posto que todas as prazas están pintadas de verde. Sen embargo, tan só as máis próximas aos pantaláns son as reservadas aos usuarios do porto, quedando o resto dispoñibles para estacionamento público. O Concello puxo esta situación en coñecemento de Portos de Galicia, que procederá ao repintado das prazas reservadas noutra cor en canto o tempo permita. Hai que incidir moito en que a veciñanza saiba que realmente os aparcadoiros que se están reservando son os aparcadoiros que veñen estrictamente pegados ao pantalán. Nos transmitimos a Portos de Galicia, pois, dende logo, a necesidade que hai en que os outros aparcadoiros que están pintados de cor verde, que eso suscitou pois moitas dúbidas nun inicio, se pinten de outra cor, porque creo que neste caso pois o que máis existe entre a veciñanza pois é un pouco ese non coñecemento de cal é a realidade. Polo tanto, temos confirmación por parte de Portos de Galicia de que en canto haxa uns días de tempo seco se vai a proceder a ese cambio de cor pola parte, digamos, de dentro. Ata entón, as autoridades portuarias non executarán aínda sancións, senón que están a desenvolver labores informativas e de apercibimento para explicar aos cidadáns a nova normativa que rexe neste espazo. Dende o Concello animan tamén a veciñanza que teña dúbidas a contactar coa Policía Local, coñecedora do novo réxime de estacionamento na área portuaria. Nestes primeiros días tamén lle pedimos que fagan pois ese labor de información e de apercibimento a xente e que informen e que, que calqueira persoa da veciñanza que teña dúbidas, pois tamén que non duden contactar coa Policía Local, que tamén están ao tanto de todos estes movimentos e que, que agardamos que vaya todo sobre rodas para que, non haxa incidencias en canto ao tema de multas e outros procedementos administrativos. E o Concello de Ribeira saca a licitación tamén a mellora da avenida de Bosaires na parroquia de Corrubedo. A actuación con orzamento de algo máis de 92.000 euros busca a renovación do firme no treito comprendido entre a Rúa do Canaval e a travesía de Bosaires e pretende mellorar a seguridade viaria na zona. As obras enmarcadas no POS 2025 da Deputación da Coruña contan cun prazo de execución de 2 meses. As empresas interesadas dispoñen ata o vindeiro día 27 deste mes de novembro para presentar as súas ofertas a través do sistema de licitación electrónico da Xunta. E como víamos en titulares, a Xunta investirá máis dun 1.000.000 de euros na rehabilitación integral do CEI Praia Xardín en Boiro. Esta actuación enmárcase no paquete de melloras en centros educativos que acometerá a Administración galega nos primeiros meses de 2026, no que tamén figura un investimento para a reconstrución da pista deportiva do eSporto do Son. A Xunta de Galicia licitará antes de fin de ano as primeiras 16 obras en centros educativos das previstas para o exercicio 2026, que superan nesta primeira fase os 16 millóns de investimento. Na comarca, Boiro será o principal beneficiario coa rehabilitación integral do CEI Praia Xardín. Educación destinará 1,3 millóns de euros a esta obra, longamente demandada pola comunidade educativa ante as importantes necesidades que presenta o centro con máis de 50 anos de historia. É unha solicitude que vamos facendo á Consellería dende
ano 2020 aproximadamente, e unha demanda histórica, non, da comunidade educativa dese colexio. É un dos colexios máis antigos que temos no municipio, con máis de 50 anos, donde tiña unhas deficiencias hixiénico-sanitarias moi importantes e de seguridade, e por fin se cumpre darlle as gracias a Xunta de Galicia por atender esta demanda dos veciños e veciñas de Boiro, donde se van a invertir preto de 1.200.000 euros nunha renovación integral dese colexio, que vai ser benvido sobre todo polos alumnos e as alumnas deste colexio. Unha boa noticia, unha noticia que hai que celebrar, donde ahora estamos tramitándolle a licencia de obra aquí no Concello, que estamos agilizando o máis rápido posible, e que vai ter unha obra dunha duración de preto de 9 meses. O paquete destas primeiras obras inclúe tamén unha partida de 280.000 euros para a reconstrución do peche lateral da pista deportiva do IES de Porto do Son, que sufriu un derrube tras os temporais do pasado inverno. Instalaránse paneis prefabricados de formigón e chapa ondulada de aluminio. Procederase tamén a instalación dunha nova cuberta na zona de vestiarios. Bueno, a volta da publicidade imos escoitar a Borja Mina, o mozo da Arousa, que anda traballando arreo estes días para ter a punto a finais deste mes o seu novo proxecto, esa librería que vai abrir en Vilagarcía. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Axudicada a construción do novo pabillón de Monteporreiro en Pontevedra. O proxecto, que contempla tamén a reurbanización da súa contorna, terá un orzamento de 6,2 millóns de euros. A empresa axudicataria resultou ser Construcciones Ramírez, que obtivo a valoración técnica máis alta durante o proceso de contratación. Agora ábrese un prazo dun mes para que a empresa entregue a documentación pertinente. A obra ten un prazo de execución de 30 meses e dende o Concello calculan que os traballos estarán en marcha a comezos do ano que ven. O proxecto supón unha transformación integral da zona ao construirse unha nova praza pública de 5.000 metros cadrados sobre a cuberta do edificio, que será semisoterrado. A intervención permitirá a conexión peonil entre rúas, ademais de xerar novos espazos verdes, con sombra e cunha pista polideportiva ao aire libre. Así, trataríase da maior praza pública construída nunca neste barrio, comparable en metros cadrados o tamaño da Praza da Ferrería, os xardíns de Castro San Pedro e a Praza da Estrela xuntos. Semisoterrado vai o pabillón cunha superficie total de 3.624 metros cadrados en dous niveis, onde se albergará a pista deportiva de 1.250 metros cadrados e unha capacidade, un aforo de 320 persoas sentadas e 200 a pé. Esperamos que eso, en pouco máis de un mes, para primeiros de ano, se comece coa execución da obra. E o Concello de Boiro desenvolverá ao longo da segunda quincena de novembro unha campaña especial de control de mascotas. Esta iniciativa de carácter informativo incidirá na necesidade de levar os animais con correa e identificados con microchip, así como na obriga de recoller os seus excrementos. Boiro conta cun censo de aproximadamente 2.500 cans, daí a necesidade de desenvolver campañas como a que se vai poñer en marcha na segunda quincena de novembro para lembrar as obrigas derivadas da tenencia de animais domésticos. Xirará sobre 3 eixos fundamentais: a obriga de identificar as mascotas, recoller os seus excrementos e levalas con correa na vía pública. Vai ser unha campaña informativa e ao mesmo tempo tamén de vixiancia, non? O que queremos buscar é promover tres cousas que creemos que fundamentais para a convivencia veciñal, non? Por un lado, o uso obligatorio do microchip. Saben que a legislación obriga que todos os animais domésticos teñan ese microchip. Tamén fomentar a recollida de excrementos en espacios públicos e tamén, por outro lado, asegurar que as mascotas posúan a súa correa cando van pola vía pública. Ademais de ser un requisito, como decía antes, obligatorio, estes hábitos van a favorecer a convivencia veciñal e un maior cuidado das mascotas, non?
Nesta quincena, a Policía Local realizará labores informativos para lembrar aos cidadáns a necesidade de cumprir coa Ordenanza Municipal de Convivencia e Medio Ambiente. Hai unha ordenanza municipal de convivencia que regula todos estes incumplimentos e que as sancións poden chegar a ser entre 200 euros e os 750 euros. Non é o motivo principal deste goberno sancionar, pero sí buscar ese equilibrio e, naturalmente, pois aqueles persoas que estén sendo avisadas de feito repetitivo, pois naturalmente pois chegaremos a sancionar a esos usuarios, non? Ademais desta campaña, o Concello leva tempo implementando medidas para favorecer o equilibrio e a convivencia, atendendo a criterios cívicos e de hixiene. Ademais da posta en marcha dun parque canino e a instalación de contedores especiais para excrementos, a Policía dotouse hai un par de meses dun lector de microchip que permite a identificación inmediata dos animais. E agora falamos de comercio. Final non puido ser, aínda que foi seleccionada como finalista aos Premios do Comercio Galego 2025, convocados pola Xunta. A Asociación Boirense de Empresas non resultou finalmente a asociación gañadora. Estaba nominada na categoría de Premio Comercio de Dinamización pola súa campaña Boiro Compras con Corazón. Para a directiva da AVE, que onte pola noite acudiu a Santiago a ese acto de entrega dos premios, non hai ningunha decepción, senón todo o contrario. Estar aí para eles xa din un premio destacando a importancia deste logro, un motivo de orgullo para o colectivo, para toda a entidade e tamén, por suposto, para todo o tecido comercial da localidade no seu empeño de facer de Boiro un referente no comercio de proximidade. A Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, gañadora do Premio Otero Pedrallo 2025. Así o anunciou esta mañá o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, despois de que a entidade fora elixida durante a reunión do xurado celebrada no Pazo Provincial. Foi escollida entre outras 4 candidaturas. A candidatura gañadora é coñecida por todos, donde hai moitos motivos polos cales se lle poden facer este recoñecemento, que tuveron moito peso, é unha referencia musical, donde ten, precisamente no ano 25, cumple 100 anos, foi fundada no 1925, co presidente Castelao, que foi o segundo presidente. O Museo de Pontevedra, para facerse unha idea, foi fundado no ano 1927, é onde está a realizar un traballo impecable, ven a realizar un traballo impecable no que ten que ver ca promoción e difusión da música e do galego. A Deputación de Pontevedra será anfitrioa do Premio Otero Pedrallo 2025, que se vai entregar o vindeiro 11 de decembro nunha cerimonia no Pazo Provincial. O certame é unha iniciativa conxunta das 4 deputacións galegas e da Xunta, que se organiza cada ano dende 1977. O obxectivo é honrar a memoria dunha persoa destacada no campo das letras e do coñecemento, ou ben un labor que constitúa unha contribución á cultura galega e promova os valores propios de Galicia ou aquelas obras que leven o esclarecemento e a mellora da cidadanía e institucións galegas. O ano pasado recibiu o Premio Otero Pedrallo a Coral de Rueda e ao longo da súa historia este galardón recaeu en persoas tan senlleiras da nosa cultura como Carlos Casares, Xosé Filgueira Valverde ou Margarita Ledo. Tamén en entidades como o Museo de Pontevedra, a sección de Arqueoloxía do Instituto Padre Sarmiento ou o Museo do Pobo Galego. Borja Mina, dos mozos de Arousa, vai a dar un xiro á súa vida abrindo unha librería en Vilagarcía. O exconcursante vai empregar os cartos do premio da televisión para converter a desaparecida Follas Novas nun novo espazo dedicado aos libros, pero tamén á cultura. A súa intención é ir un paso máis alá, creando unha zona para organizar actos como presentacións, exposicións e mesmo unha parte dedicada aos xogos de mesa. O mozo de Arousa traballa contra o reloxo para poder abrir este proxecto a finais deste mes. Deuse a coñecer en toda España xunto a Raúl e Bruno grazas a un concurso de televisión. Agora Borja Mina dalle un xiro a súa vida impulsando na súa casa en Vilagarcía un proxecto moi ilusionante. Vai abrir unha librería cos cartos do premio que conseguiron. Cos cartos que gañamos no programa de televisión, en Reacción en Cadena, pois quería invertilos de algunha forma en fomentar a cultura. E fai uns meses, cando vin que pechaba Follas Novas, librería da que era cliente asiduo, pois deume moita mágoa
iluminouseme a cabeza, non? E dixen, por que non recuperar este espazo cultural reconvertindo un pouco e tamén ofrecendo unha dinamización do lecer e da cultura aquí en Vilagarcía. Porque a idea de Borja Mina é que isto sexa moito máis que unha simple librería, aproveitando todo o potencial deste local que antes ocupaba Follas Novas. O mozo de Arousa quere dedicar unha gran parte do espazo a crear unha zona para dinamización cultural. Quero que sexa un espazo máis de movimento, que haxa diferentes eventos, actividades, entón pois unha parte de librería, unha parte de xogos de mesa, presentacións de libros, conversas, un pouco pois un espazo que sexa dinámico, sobre todo. Nese sentido, con el xa contactaron varios autores para facer aquí as súas presentacións e mesmo artistas que queren expoñer neste local. Teremos un espazo onde os autores locales terán moita importancia e é un espazo aberto para todo o mundo. Xa están a chegar propostas de xente que quere aquí expoñer pois sexan obras ou arte tamén. Por exemplo, recibimos solicitudes para facer unha exposición de cadros. Estamos abertos a todo tipo de cultura, de lecer, e aquí todo o mundo é benvido. Nestes momentos, Borja e o seu equipo traballan contra o reloxo para telo todo listo para a gran apertura prevista para finais deste mes. Son moitos meses de traballo en algo para min que é novo, pero bueno, con moitísima ilusión aquí estamos a reformar un pouco para tamén darlle unha nova imaxe ao local e estamos pues traballando moitas horas para chegar a esa campaña navideña que tamén é moi importante para as librarías. O que polo de agora se mantén como unha gran incógnita é o nome do proxecto. O nome xa está decidido, pero haberá que esperar un pouquiño para coñecelo e terá moita relación pois co mundo do libro e tamén cos mozos da Arousa e con Arousa Moza, que ao final é un pouco tamén a extensión dese proxecto que comezou fai anos coa asociación. Porque, inda que se embarque neste novo proxecto, Borja Mina non ten pensado deixar de colaborar con Arousa Moza, entidade sociocultural moi activa na cidade da que forma parte dende hai anos. E rematamos por hoxe as novas visitando a exposición que acaban de inaugurar na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler na Pobra, que recolle os traballos presentados á 15ª edición do certame de artesanía Antonio Fraguas. Promovida pola Deputación da Coruña, a mostra conta cunha trintena de pezas, entre as que se inclúen as obras gañadoras desta edición e outras seleccionadas polo xurado do concurso. Trátase dunha colección coa que se busca darlle aos visitantes unha visión ampla da artesanía galega contemporánea e tradicional. Poderá visitarse ata finais deste mes de novembro. Estará aberto ao público en horario de mañá de 11 a 2 e pola tarde de 5 a 8 de luns a venres. Deste xeito marchamos. Graciñas por estaren aí.